Tras máis dun ano en marcha, as obras para dotar de abastecemento e saneamento o núcleo rianxeiro de Quintáns entran na súa fase final. O Concello de Rianxo agarda rematar a actuación ao longo deste mes de outubro, superadas as principais dificultades que entrañaba a actuación ante as características do terreo. Fai algo máis dun ano que empezou esta obra. Sabíamos, dende o primeiro minuto, que iba a ter unha serie de dificultades en canto aos tempos, non? Fundamentalmente motivados estas dificultades pola dureza do terreo, polas dificultades de avanzar en moitos dos tramos do núcleo, onde hai unha pedra de gran dureza que dificulta o avance das actuacións, e ademais estamos falando de viais moi estreitos, con construcións de pedra acarvadas a propio vial, que supoñen unha dificultade para avanzar no desenvolvemento das obras, non? Con todo, con este retraso que se ven dando, estamos xa na súa última fase. A previsión é que durante este mes que acabamos de empezar, mes de outubro, acaben as obras, salvo pequenas cuestións menores que poden quedar, que o gordo das obras acaben e que o pavimentado do núcleo tamén este efectuado antes de que remate o mes, non? En paralelo, estáse a executar tamén unha actuación similar no núcleo de Vilas. Tras a instalación das redes de abastecemento e saneamento, tan só queda pendente a pavimentación do vial. Estás executando tamén neste momento unha actuación para dotar de abastecemento e saneamento o núcleo de Vilas. Neste caso, xa sin este tipo de dificultades, foise avanzando moi rápido, está prácticamente tamén na súa fase final. Ao largo deste mes acabarán as obras, pavimentarase o treito que había que pavimentar. Unha vez rematada esta obra, dará comezo a dotación de abastecemento na casilla, enmarcada tamén no Plan Único da Deputación da Coruña.